todos. Vamos a ver, comienzo coa sesión ordenaria de 2 de setembro de 2021. Asuntos da convocatoria. A parte resolutoria, asunto número 1, a aprobación da acta da sesión anterior. Ten todos a acta, estamos de acordo con a acta, si todos. Todo el mundo? Bueno, todos menos, obviamente menos. Menos, claro, menos Pilar que non Pilar pode votar, que que non non. estaba. Vale, os dejo. Bien, asunto número 2, toma de posesión do membro da Corporación Municipal, doña María del Pilar Vázquez Cerniña. Bueno, recibiuse a credencial que remitiu a Xunta Electoral Central tras a renuncia presentada ao cargo de concelleira por dona María Mongeada e despois a renuncia anticipada que plantexou no seu momento don Manuel González Martínez, pediuse a credencial do seguinte na lista do PSDG-PSOE, que era dona María del Pilar Vázquez Cermida. Entón, notificouselle a súa credencial e xa presentou ante o Registro Xeral a súa declaración de reense de intereses como fixeron o resto dos membros da corporación. Entón, está todo correcto, o único que falta neste momento é que a interesada, que doña Pilar, proceda a efectuar o xuramento que prescribe a Lei Orgánica do réxime electoral xeral. Cando... Prometo pola miña conciencia e honra cumprir fielmente as obrigas do cargo de concelleira do Concello do Guadalupe, con lealtade ao Rei e gardar e facer gardar a Constitución como norma fundamental do Estado. Moi ben, con é suficiente. Xa queda posesionada no cargo de concelleira. Benvida. Gracias. O asunto número 3, dación de contas do decreto da Alcaldía de creación de áreas de goberno e delegacións de competencias. O decreto da Alcaldía número 437 de 2021 efectuar a favor dos membros que a continuación se relacionan unha delegación xeral de atribucións de gestión e resolución dos asuntos e asignaturas das súas respectivas áreas de actuación respecto dos campos de actuación que a título enunciativo se recollen a continuación. Concelleiro don Eduardo Chavo González, área de cultura e normalización lingüística e medio rural. Organización e xestión de eventos culturais, lúdicos e festivos do Concello. Deseño de políticas en materia de normalización lingüística. Convocatoria de premios e certámenes literarios. Acceso á rede social Cultura de Valadouro. Debo puntualizar algo sobre algo que consultei hoxe pola mañá. Me dixeron que técnicamente que é posible, non sei como é, o tema de unha área de cultura dentro do que é a páxina do Concello. Non sei se é con os usuarios, non entendo ben, pero consultaremos con informáticos. Xestión da Biblioteca Municipal do Concello, xestión da emisora municipal do Concello, xestión de políticas de agrogandería, xestión de programas de asuntos forestais e explotación de madeira, xestión da totalidade da materia de incendios forestales e xestión e mantenimento de camiños rurales. Aquí tamén debo puntualizar unha cousa porque aí na redacción pode entenderse un cruce de competencias. Se refiere aos camiños rurales forestales que entran dentro do tema de incendios, tanto da brigada como dos mecánicos, porque no outro apartado da alcaldía as infraestructuras, sistema de mantenimento e conservación hasta 9.000 euros serían da alcaldía e as de 9.000 serían da concejalía de obras, co cual se produciría un custo causa, para aclarar. Concelleiro don Eliseo Teijeiro Orol, área de obras e deportes. Xestión das obras cuyo importe sexa superior a 9.000 euros, xestión e supervisión das necesidades de funcionamento das instalacións deportivas municipais, xestión das escolas deportivas municipales, relación coas entidades deportivas existentes no Concello, deseño e supervisión de programas de reparación e mantenimento das diferentes infraestructuras municipales destinadas á prestación de servicios de deportes. Concelleira doña Josefina Geada Losada. Como se refire a... Sí, non, pero o procedente é a totalidade do decreto e despois
Ao final, entón. Sí. Okay. Área de atención á cidadanía e adscripción á alcaldía, coordinación dos servicios xerais do Concello, relación coas distintas asociacións representativas dos núcleos de población, atención ao cidadán e dinamización á participación veciñal. Concelleiro don Iago Fernández Pena, área de medio ambiente, turismo e novas tecnoloxías, xestión de programas de loita contra a velutina, xestión das políticas de turismo municipais, xestión de programas relacionados con medio ambiente, xestión de desenvolvemento das novas tecnoloxías do Concello, acceso a internet, redes sociales, ferramentas en redes. Alcaldía. A Alcaldía conservará as seguintes competencias: urbanismo e vivienda, facenda municipal, servicios sociais e educación e igualdade e mocedade, infraestructuras, xestión xeral de mantenementos e conservación a que importe 9.000 euros a parque móvil, que aclarábamos antes, industria e comercio, relación coas diferentes asociacións de comerciantes do Concello co fin de conocer súas demandas e canalizar as mesmas, impulso a xestión do mercado do Valadouro, mercado semanal. Debemos puntualizar ese tema, mercado semanal. Persoal, protección civil, xestión da Escola Municipal de Formación, transición ecolóxica e reto demográfico e emprego e proxectos europeos. De conformidade co disposto no artigo 44 do Reglamento de Organización, funcionamento, réxime xurídico das entidades locales, aprobado por Real Decreto 2568 de 86, de 28 de novembro, estas delegacións terán efecto dende o día seguinte á súa firma e serán de carácter indefinido sin prejuízo da potestade da avocación da alcaldía. Terceiro, no caso de ausencia, vacante, enfermedade ou impedimento dos concelleiros delegados, a alcaldía asumirá directa automáticamente as competencias delegadas en necesidade de unha nova resolución. Cuarto, entender notificadas da presente resolución aos nomeados, que se aceptará tácitamente, salvo manifestación expresa, e remitir a resolución do nomeamento ao Boletín Oficial da Provincia para a súa publicación e, asimismo, na sede electrónica deste Concello. Sí. Se houve unha renuncia. Si a continuación é de seguido tendo relación co seguinte, esta mañá, hoxe día 2 de setembro de 2021, con número de registro de entrada 2233, presentouse un escrito pola concelleira dona Josefina Ceada Losada. Leo eu? Sí. Recibida a convocatoria para o pleno ordinario do día 2 de setembro, na que se inclúe a dación de contas do decreto de alcaldía de creación das áreas de goberno e delegación de competencias da alcaldía a favor dos concelleiros, no que se me asigna a área de atención cidadana e a adscripción a alcaldías en competencias de xestión de ningún tipo, a medio da presente, manifesto a miña renuncia expresa ás atribucións que se me asignan no decreto da alcaldía incluídas na área de atención á cidadanía e adscripción á alcaldía, continuando como concelleira da Corporación Municipal. O Valadouro, a 2 de setembro de 2021, a concelleira Josefina Ceada Losada. Polo cal... Quedan asumidas pola alcaldía. Asunto número 4. Dación de contas do decreto da alcaldía de nomeamento de tenencia de alcaldía. O decreto 438, invertidas as competencias que se atribuyen á alcaldía polos artigos 21.2 da Lei 7/1975 do 2 de abril regulador das bases de réxime local e 46.1 do Reglamento de Organización, Funcionamento e Réxime Xurídico das Entidades Locais aprobado polo Real Decreto 2568/1976 do 28 de novembro, resolve primeiro designar como tenentes de alcalde do Concello de Valadouro aos seguintes concelleiros. Primeiro tenente de alcalde, don Eduardo Chao González. Segundo tenente de alcalde, don Iago Fernández Pena. Terceiro tenente de alcalde, don Eliseo Teijeiro Oro. Aos tenentes de alcalde nomeados, previa aceptación do seu cargo, correspondelles sustituir ao alcalde na totalidade das súas funcións e segundo orden de nomeamento nos casos de ausencia, impedimento, enfermedade ou vacante. Segundo, entender notificados da presente resolución aos nomeados, o que se aceptará tácitamente, salvo manifestación expresa, e remitir a resolución de nomeamento ao Boletín Oficial da Provincia para a súa publicación e asimismo na sede electrónica deste Concello, sin perjuízo da súa efectividade dende o día seguinte de ser asinada polo alcalde. Dar conta ao pleno na primeira sesión que se fez. Agora sí sería o número 5. Asunto número 5. Dación de contas do decreto de alcaldía do nomeamento de representantes do PSDG-PSOE en órganos colexiados.
son os que variarían da nova situación, que serían os... Non, son os que varían para a renuncia da concelleira Dona María Amón Geada, son solamente os do que se debate sobre. Pola alcaldía proponse o nomeamento dos seguintes representantes dos órganos colexiados do que o Concello forma parte que veñen determinados pola renuncia do cargo da concelleira Dona María Amón Geada, da que se tomou razón o pleno na sesión celebrada o 18 de agosto de 21. Órgano colexiado, Mancomunidade de Municipios de Río Ouro, concejal Edmundo Maseda e Iago Fernández Pena. Mancomunidade de Concellos da Mariña Luguesa, Edmundo Maseda e Iago Fernández Pena. Consello Escolar do CEI Santa María de Valadouro, Edmundo Maseda Maseda. Consello Escolar da Escola Infantil, Edmundo Maseda Maseda. Comisión Mixta do Punto Limpio, Edmundo Maseda Maseda e Iago Fernández Pena. Comisión Mixta do Consorcio Galego de Servicios e Igualdade de Benestar, Edmundo Maseda Maseda. Fondo Galego de Cooperación e Solidaridade, Edmundo Maseda Maseda, e a Asociación Terras de Miranda e a Asociación por o Desenvolvemento Turístico da Mariña Lucense, Edmundo Maseda. Asunto número 6. Aprobación proposta da Alcaldía de creación da Xunta de Goberno local, nomeamentos e competencias. En virtude do disposto nos artículos 20.1 letra B e 23 da Lei 7 de 1975 do 2 de abril, reguladora das bases do réximen local, e artículos 35.2 e 52 do Regulamento de Organización, Funcionamento e Réximen Xurídico das Entidades Locais, aprobado por Real Decreto 2568/1986 do 28 de novembro, propone, primeiro, crear a Xunta de Goberno Local do Concello de Valadouro, que estará integrada polo alcalde e os 3 tenentes de alcalde. Conforme ao establecido no párrafo anterior, nomear membros da Xunta de Goberno Local co alcalde aos seguintes concelleiros, todos eles tenentes de alcalde do Concello. Primeiro tenente de alcalde, don Eduardo Chao González; segundo tenente de alcalde, don Iago Fernández Pena; terceiro tenente de alcalde, don Eliseo Teijeiro Orol. Terceiro, establecer a sesión ordinarias da Xunta de Goberno Local, que terá lugar os días 1º e 3º mércoles non festivo ás 9:30 horas, no Salón de Sesións do Concello, cando a celebración do pleno coincida cunha Pero non é o pleno, é a Xunta de Goberno Local, foi un erro. Sí. Sí. De que xa leo de carrerillo. Sí. Non, foi un erro. Cando a celebración da Xunta de Goberno coincida cunha data festiva, a sesión fixarase para 2 días hábiles antes ou despois, quedando facultado para isto o señor alcalde. Asimismo, o señor alcalde queda tamén habilitado para suspender as sesións correspondentes ao mes de agosto, cando isto non menoscabe a xestión dos intereses municipais. 4. Corresponde á Xunta de Goberno Local, ademais da asistencia permanente ao alcalde no exercicio das súas competencias, as seguintes competencias do alcalde. Artículo 21 da Lei 7 de 1985 do 2 de abril, regulador das bases do réximen local. Artículo 21.1, párrafo F. O desenvolvemento da xestión económica de acordo co orzamento aprobado, dispoñer gasto dentro dos límites da súa competencia ou delegadas, con exclusións dos contemplados no artículo 177.5 do texto refundido da Lei de Facendas Locales, sempre que estean previstos no orzamento e o seu importe supera os 9.000 euros hasta o 10% dos recursos ordinarios do orzamento, a gas para as operacións de crédito que corresponderá, cando o importe acumulado das operacións vivas en calquera momento non supere o 15% dos ingresos actuales liquidados no ano anterior, encargar pagamentos e render contas. Artículo 21.1 J. A aprobacións dos instrumentos de planificación para o desenvolvemento da planificación xeral non atribuída expresamente ao pleno, así como dos instrumentos de xestión urbana e os proxectos de urbanización. Artículo 21.1 K. O exercicio de accións judiciais e administrativas en defensa do Concello en materias da súa competencia, mesmo cando sexan delegadas noutro órgano e, en caso de ausencia, en materias da competencia do pleno, neste caso dando conta o mesmo na primeira sesión para a ratificación. Artículo 21.1 C. A aprobación dos proxectos de obras e de servicios cando sexa competente para a súa contratación ou concesión estén previstos no orzamento e excedan os 9.000 euros. Propoñer a delegación das seguintes competencias do pleno, todas as recollidas como delegables no artículo 22 da Lei 7/1975 do 2 de abril, reguladora das bases do réximen local.
As competencias delegadas non quedarán revocadas polo mero feito de producirse cambios na alcaldía ou na xunta de goberno local, sendo necesario para a súa revocación ou modificación da delegación acordo que sexa adoptado coas mesmas formalidades que as exixidas para o seu otorgamento. Quinto, este acordo considerase xa notificado aos membros da xunta de goberno local e considerase aceptado tácitamente salvo manifestación expresa e remitirase a resolución no boletín oficial da provincia para a súa publicación no mesmo e tamén na sede electrónica do Concello, sin perxuízo da súa efectividade dentro do día seguinte de ser asignado polo Estado. Colaboradora a data asignada. Estas mascarillas van a axudar. Isto é unha proposta, entón hai que sometela a debate e votación. Ben, creo que xa creo, así que pasaríamos a votación. Votos Non, primeiro poden dicir algo cada un dos membros da... perdón, sí, Claro. abrimos turno de debate. si queren debatir. Sí, bueno, vou dicir, nós se non se conta con os outros pais, non vamos a votar o grupo, suposto. O noso voto é en contra. Nosotros non temos nada que decir, como estamos no parte do goberno, non vamos. María José. Eu, simplemente, de todo isto non creo en ningún momento un coñecedor por parte da alcaldía de nada, bueno, como moita demais xente, non sou a única implicada na falta de coñecimento. Entonces, eu nombro usted a quen queira, eu voume abster de ningún nombramiento, pareceme moi ben, está facendo usted todo, pois sigo facendo. Eu nin vou votar a favor, nin en contra dos nombramentos, que sei que son necesarios, pero eu voume abster de todo isto. Ahora sí, podemos xa pasar. Bien, pasemos á votación. Votos a favor da proposta da creación da Xunta de Goberno Local. Perdón? Sí. Vostede xa pode, sí. Vale. Votos en contra. Abstención. Vale. Como? Sí, claro. Agora xa non hai... Ahora ya non sol, podes abrir as contraventanas Sí, tamén. tamén. Pedro, podes abrir todo. Abre sí. todo. Vale. Eu teño chaqueta, así que... Sí, porque hai de chorno. Hai como tormenta. Vamos ao asunto número 7. Proposta da Alcaldía de declaración de dedicacións exclusivas e parciais de cargos electos do Concello. A vista dos novos nomeamentos e delegacións de responsabilidades dentro das áreas de actuacións deste Concello levadas a cabo polos decretos da Alcaldía 437 e 438, propoño primeiro determinar que os cargos de Alcaldía realiza as súas funcións en régimen de dedicación exclusiva ao ter establecido unha presencia do 100% na xornada efectiva semanal. Primeira tenencia da Alcaldía, o Concelleiro Delegado de Cultura, Normalización Lingüística e Medio Rural realiza as súas funcións en régimen de dedicación parcial ao ter establecida unha presencia efectiva mínima no Concello do 20% da xornada efectiva semanal. Terceira tenencia da Alcaldía, o Concelleiro Delegado de Área de Deportes e Obras realiza as súas funcións en régimen de dedicación parcial ao ter establecida unha presencia efectiva mínima no Concello do 20% da xornada efectiva semanal. Segundo, establecer a favor dos membros da corporación que desempeñen os seus cargos en régimen de dedicación exclusiva e parcial as retribucións que a continuación se relacionan, que se percibirán en 14 pagas, 12 correspondentes ás diferentes mensualidades do ano e os dous restantes correspondentes a mensualidades de xuno e decembro e darles de alta no régimen xeral de seguridade social e devendo asumir esta corporación o pago das cotas empresariais que correspondan. O cargo da alcaldía percibirá unha retribución anual neta de 20.000 euros. O cargo de primeira tenencia da alcaldía, o Concelleiro Delegado de Cultura, Normalización Lingüística e Medio Rural percibirá unha retribución anual neta de 8.000 euros. E o cargo de terceira tenencia da alcaldía, o Concelleiro Delegado da Área de Deportes e Obras percibirá unha retribución anual neta de 8.000 euros. É unha proposta, polo tanto, abrimos turnos de palabra. Unha pregunta. Estes 36.000 euros son netos ou son netos xa a cobrar os concelleiros? Sí, Non se nos pode dicir cal é, porque, bueno, se o que máis interesará a Ciudadanos será o que desemboca o Concello tanto de grupo, isto. Pois ten que calcular os
servizos de nóminas do Concello. Sí que non sei. Non sei como está a día de hoxe. Calculo que a de 20.000 son 22. A de 20.000 son uns 22 Pero se pode brutos. dar, pode ser dar conta Pero damos perfectamente. conta coa tabla técnica xa Claro, xusta. no momento que la elaboren, podese dar cuenta e facilitar estes datos aos concelleiros. Esa era a única pregunta. A nosa posición en contra porque nos parece excesivo todas estas cantidades. Bien. Venega? Bueno, non sei se é excesivo se non, ou excesivo a se ver o traballo que se faiga e como se faiga ao final das legislaturas, porque ás veces ao mellor o non cobrar sabe máis caro que o cobrar, ou ao revés, depende moito dos traballos e o que se pode traballar por o Concello. Eso son opinións para cada un. Usted cando estuvo de alcalde tamén tiña unha dedicación de 36.000 euros, que era, non? Ainda me deu o Concello, agora que me podes dicir, ainda me está dando o Concello 6 meses, de 2 anos que tuve, ainda me deu 6 meses. Como? Ainda me deu o Concello 6 meses, de 2 anos que tuve. Que non vou reclamar, nem vou reclamar. Pero aí pode figurar. Non teño conocimento. Pues un tempo Se o tuver eso estaba liquidado. Non, usted pode mirar os 6 primeiros meses, a ver se eu cobrei un... Nin o secretario interior ni nadie me dixo nada. Bueno, non me diría, porque ao final pues, eu deixei de pasar. Pero dicía eu que o que cobrei eu... Bueno, xa, pero Usted tiña eu que cobre normal. Eu fui un dos aprobables, que bastante foi un dos que aprobei. Sí, pero parecía moito e despois a todo. Non, o que me parecía pouco era o traballo que se facía que non se conseguira o polígono. Conseguiu-se despois. Conseguíchelo tú. Exacto. Non, Bueno, a ver, tú eu quería dicir unha cousa. Eu parece-me ben que un alcalde que cobre. É un alcalde que cobre, que non vai estar aquí traballando por a cara. Pero bueno, chegado este momento, pues, se o queredes así, pues, non é así para nada. Entonces, nós estamos en contra. Eu, antes de nada, quería felicitar ao señor alcalde pola súa imaginación, por ser tan capaz de crear estas concellerías tan maravillosas como a atención á ciudadanía, a adscripción a estas, a mí me encantaron. Entonces, despois deso, as radicacións, que tamén me encantaron, vou votar en contra. A primeira, que é a da señor alcalde, por inapropiada. O señor alcalde recibeu durante 6 anos un sueldo. Os 2 primeiros anos, que fui eu partícipe de que recibir ese sueldo, e os outros 4 anos seguintes que non estaba aí. Bueno, leva 2 anos e medio, o sea, que leva 8 anos de legislatura. Cousas que trouxo ao pueblo, cero, mata cero. Por lo consiguiente, traballo desarrollado vese moi pouquiño. E como se ve moi pouquiño, o sueldo que percibe neste momento é adecuado para alguén que o traballo é prácticamente mínimo. Respecto ás dedicacións do Menegá, eu sinto dicirvos que me parece excesivo. 8.000 euros por un 20% de dedicación implica 40.000 euros por unha dedicación completa. Más seguridade social pasaría con uns gastos mínimos a 54.000 euros ao ano por persona. É excesivo. Non me parece adecuado porque vosotros sodes conscientes de que son sueldos altísimos. Multiplicado por unha dedicación completa. É un 20%. Por eso me parece excesivo. Non teño nada contra vosotros, nin contra o que pensades facer, nin podo criticarvos o vosso traballo que non traballei con vosotros. Si que sei que sí que traballei con a outra parte directamente e que leva 8 anos traballando e que o que percibo ahora mismo é o que fixo polo pueblo. Entonces, vou votar en contra. Nótaselle que estuvo 4 anos no dique que non se entera do que se fai no Concello, debe ser a única cidadana deste Concello, pero non vou entrar nese detalle porque non me vou rebaixar esas categorías. Pasemos a
Están todos os turnos dados, pasamos á votación, entonces veremos a evolución que pasa. Os votos a favor da proposta das dedicacións da alcaldía. 5. Votos en contra. 6. Pido a palabra ao señor alcalde para dar a miña explicación do voto. Concede a palabra Sí. a conselleira. Bueno, vou ler porque senón igual me queda alguma cousa sin decir. Cando firmamos o acordo de goberno Perdón, co podo interrumpir un momento. Podesme logo facilitar para ponerla... Sí, teño escrito. Perfecto. Cando firmamos o acordo de goberno co BNG dunha forma bastante precipitada, xa lles indiquei que non estaba de acordo co mesmo, pero que firmaba porque era consciente de que son moi necesarios unhos presupostos, que así non se podía traballar. Informóseme naquel momento por parte da alcaldía que levaría unha consellería escrita á alcaldía que consistía basicamente en levar todos os seus asuntos como a unha tenencia da alcaldía e a maiores de regalo polo BNG deronme a de atención ciudadana. Eu na realidade non sabía moi ben o que abarcaba esta consellería, esta figura. Confiei en que sería algo que no que poidese xestionar algunha das áreas de goberno con responsabilidade. Agora, ao recibir a convocatoria do pleno, entérome, ao mesmo tempo que o resto dos concelleiros, cales serán as miñas funcións como conselleira, e polo que vexo, non teño ninguna competencia nin levo xestión ninguna. O sexa, que traballe pero sin inventar nada. Sería como unha secretaria da alcaldía, ou que sei eu, un conserje, algo así. E con iso sí que non estou de acordo. Creo que xa teño demostrado que valgo para algo máis. Polo tanto, a vista dos últimos acontecementos, e sentíndome perxudicada pola nova organización municipal, considero que tal como se veu gobernando ata o momento, e co fin de continuar traballando polos intereses dos veciños e non por intereses persoais, debemos de seguir o que queda de legislatura sin os gastos relativos ás dedicacións económicas dos órganos de goberno. Xa quedou demostrado que se pode, non pasa nada por invertir un pouco do noso tempo en mellorar a vida dos nosos veciños sin ganar nada a cambio. Por eso estamos aquí. Desta maneira, poderemos aforrar para as arcas municipales outros 168.000 euros aproximadamente que xa se aforraron nestes 2 anos que non se cobrou dedicación ninguna, podendo destinar estas cantidades a outras necesidades dos veciños, como o centro de día, Camiño da Cruz, etc. Chegouse a esta situación, creo eu, por non ter presentado nunca que eu saiba unhos presupostos durante todo este tempo. Estamos con os presupostos de 2017. Houbo moito tempo para presentalos e negocialos cos grupos políticos, porque ao estar en minoría xa se sabe que hai que negociar, non queda outra. Pero o señor alcalde preferiu negociar un pacto de goberno co BNG e apartarme a min. Pois xa estou apartada. Podedes traballar tranquilamente e presentar os presupostos, que para iso firmamos o acordo. Eu non vos vou estorbar, pero vou seguir como conselleira. É a miña obligación. Débollo aos meus votantes e ao resto de veciños e votarei sempre a favor nos asuntos que considere que redundan en beneficio desta comunidade. Non teño máis que decir. Bien, queda tomado nota, ¿no? Sí. Logo xa me pasas. Sí. Despois. Bueno. Si queres te lo doy ahora. Sí, cando queras. Sí, te lo doy. Vale. Así xa. Si xo te sei Ai, literal. está así. É que se falo sin ler, quedanme cousas polo camiño. Pasamos entonces ao punto número 8. Aprobación da conta xeral do exercicio 2020.
Vista a conta xeral do exercicio 2020, xunto... Perdón? Votamos ya. Sí, Sí, votamos. votamos, sí, Sí, votamos. votamos. Sí, foi a explicación de voto. Sí, Vista a conta xeral do exercicio 2020, xunto con toda a súa documentación anesa á mesma, segundo a legislación vixente. Visto que finalizados os traballos de formación e obtida a documentación correspondente, a intervención municipal procedeu a emitir en data 31 de maio de 2021 o correspondente informe e a semade foi emitido o informe relativo de Secretaría na mesma data para a aprobación da conta xeral. Visto que con posterioridade a Comisión Especial de Contas do Concello en sesión celebrada en data o 7 de xuño de 2021 emiteu o correspondente ditame preceptivo en relación á conta xeral desta corporación relativo ao exercicio 2020. Visto o informe da Comisión Especial de Contas de conformidade co disposto no artigo 22.2e da Lei 7/1985 de 2 de abril reguladora das bases do régimen local ao pleno adoptada por 10 votos a favor. Non, o pleno ten que adoptar. É que puxen eu demais porque xa puse o número, pero a proposta é que o pleno adopte por o número que sexa, quero dicir. A ver, Sí, vamos a ver. O que se propón é a adopción... Non, perdón, ten vostede razón. sí. Ten vostede razón. É Esta o voto da Esta é a Comisión de Contas. Perdón, sí. A Comisión Extraordinaria de Contas... Sométese ao pleno para... Sí, Foron 10 votos a favor, unha abstención da señora concelleira doña María José Fernández Sí. Díaz e ningún voto en contra dos 11 conselleiros presentes, dos 11 que legalmente integran a corporación. O seguinte, sométese ao pleno a súa Aprobación, eso é. Sí, está usted lendo a acta da dictamen da Comisión Comisión de de Contas, Contas. perdón. Ben, pois abrimos Ten que ceder el debate de turno. os turnos de palabra. Por suposto que respetamos a decisión dos compañeros que foron a esta comisión e votamos a favor, claro. Venga. Perdón, é que non me escoitei. Votamos a favor, sí. Vamos. Eu, igual que fixen na comisión, vou me seguir abstendo porque non Vale, comparto que perfecto. Entendo que Pilar ten unha abstención xa que non formaba parte na anterior. Perfecto. Entón son... Non correspondería porque non... Pero vamos, se quere lá, pero... É que era... Entón son de votación. Sí, votos a favor. No, todos. No, todos menos a abstención e a de Pilar. Moi ben. Asunto número 9. Aprobación da moción presentada polo Grupo PSOE sobre a accesibilidade e supresión de barreiras arquitectónicas no CIP Santa María do Goberno. La ley lo que lleva todo el rato. Sí, por todo. Moción que presenta o Grupo Municipal Socialista do Concello de Valadouro ao Pleno Municipal para solicitar á Xunta de Galicia a execución de obras de accesibilidade e supresión de barreiras arquitectónicas no Centro de Educación Infantil e Primaria Santa María do Valadouro. Exposición de motivos. O Centro de Educación Infantil e Primaria de Santa María do Valadouro é un edificio cunha antigüedade na súa construción de máis de 20 anos. Como consecuencia diso e ante a falta de reformas no mesmo encamiñadas a dotar de accesibilidade ao gran dito inmoble, na actualidade atopámonos que o mesmo presenta barreiras arquitectónicas que impiden o acceso a alumnos, profesores ou nais e pais que puderan atoparse con problemas de mobilidade ou mesmo alguna incapacidade e que conta como único elemento adaptado a rampa exterior de acceso. Deste xeito debese lembrar o establecido na Convención Internacional sobre os Dereitos das Persoas con Discapacidade, aprobada o 13 de decembro de 2006 pola Asamblea Xeral das Nacións Unidas, ONU, ratificada por España o 3 de decembro de 2007, na que se salienta que os poderes públicos están obrigados a garantir que o exercicio dos dereitos das persoas con discapacidade sexa pleno e efectivo. Neste sentido, o Real Decreto Legislativo 1/2013 de 29 de novembro, polo que se aproba o texto refundido da Lei Xeral de Dereitos das Persoas con Discapacidade e da súa inclusión social, incide na loita para conseguir a accesibilidade universal e na defensa dos principios básicos como o respecto á dignidade inherente, a autonomía individual e a independencia das persoas, a vida independente, a non discriminación.
No eido autonómico, o decreto 35/2000 de 28 de xaneiro, polo que se aproba o Regulamento de Desenvolvemento e Execución da Lei de Accesibilidade e Supresión das Barreiras na Comunidade Autónoma de Galicia, no seu capítulo 2, artigo 27, recolle expresamente os centros de ensino dentro dos incluídos na obriga de accesibilidade e no artigo 29 establece que as administracións públicas galegas titulares de edificios públicos confeccionarán programas específicos para a supresión de barreiras na edificación, os cales custos poderán subvencionarse polo Fondo para a Supresión de Barreiras previsto na Lei 8/1997. Tamén debe citarse o contido do artigo 16 da Lei 10/2014 de 3 de decembro de Accesibilidade de Galicia, que literalmente di: os edificios de titularidade pública ou privada destinados ao uso público proxectaránse, construirán, reformarán, manterán e utilizarán de forma que garantan que estes resulten accesibles nas condicións que se determinen regulamentariamente. Entre estes inclúe os dedicados ao ensino. Tendo en conta que no último trimestre do curso escolar 2020-2021 deuse o caso dun alumna do centro que tivo que recibir asistencia educativa telemática ou atoparse con mobilidade reducida en cadeira de rodas ou ter a súa aula no segundo andar do centro escolar e sendo imposible acceder á mesma, e, polo tanto, debendo permanecer no domicilio o cuidado dun adulto dese período, caso que xa foi obxeto de queixa tramitada ante a Valedora do Pobo de Galicia. Por todo o anterior, o Grupo Municipal Socialista do Concello de Valadouro presenta para a súa consideración e aceptación polo Pleno Municipal a seguinte moción: solicitar da Consellería de Cultura, Educación e Universidades da Xunta de Galicia como titular do Centro de Educación Infantil e Primaria Santa María do Valadouro 1. A eliminación de barreiras arquitectónicas no interior do mesmo, dotando o edificio das instalacións e elementos precisos para que non se produza discriminación alguna entre as persoas que acceden ao mesmo, podendo o facer en igualdade de condicións calquera que sexa o seu estado físico. 2. Facilitar desta forma o cumprimento das obrigas profesionais dos docentes, a escolarización e a asistencia dos alumnos, así como o acceso de nais e pais dos escolares, cando algún dos citados grupos presenten discapacidade ou mobilidade reducida, garantindo o acceso daquelas persoas que no momento actual vese limitado polas múltiples barreiras arquitectónicas que lles impiden exercitar libremente os dereitos consignados nos textos legais antes citados. No Valadouro, 27 de agosto de 2021, o voceiro do Grupo Municipal Socialista en Mundo Maceda neste lado. Ben, como xa supoño coñecerán, o noso colegio aínda é un dos poucos da época en que foi construído que sigue tendo deficiencias en materia de accesibilidade. Entón, o que lle pedimos á Consellería que vaya solucionando eses temas ou ben adapte aulas ou fai as obras necesarias para que haxa a accesibilidade necesaria para os alumnos que necesiten. Non se trata de máis nada. Abrimos o turno de palabra. Por nosa parte, por suposto, que estamos de acordo que o diseño mellorado, neste caso incluso, pois, que xa se necesitou adaptado, pois parece relativo de facelo. Benegán? Sí, por suposto, que parecemos unha moi boa obra, como que teña quitar barreiras arquitectónicas, parece máis nun colexio, non? Encima houve aí un neno que tuvo problemas, aí no coloseo, parece que é unha obra moi necesaria. Sí, nosotros tamén vamos a votar a favor, e de paso que se pide eso, tamén se podía pedir que arranxara o teito pequeniño que hai encima da porta principal, que non ten unha, sino 4 ou 5 goteras, pero moi grandes, e unha goteira que leva todo o ano na rampa de acceso á porta principal, que cae xusto ali, e incluso hai verdín e resbalan os nenos cando suben e baixan por elas. Entón, eso simplemente limpiar a cañería aquela é mantenimiento. Por o resto, creo que eso deberíamos de facer. Si se pide unha cousa, pues pedir que fagan unha revisión de mantenimiento tamén nese caso. Bien. Pasamos á votación da proposta. Votos a favor?
Actividade de control, asunto número 10, a produción das resolucións da alcaldía, que son as que van do número 292 do 28 de xuño a 435 do 27 de agosto. Todas elas atopándose a dispós dos señores concelleiros para a súa consulta. E a de robos e preguntas, vamos a tomar nota de as preguntas que queren facer e dada a situación nova que hai no Concello e contestaránse no pleno seguinte. Partido Popular? Non sei. Bueno, ten dous huevos. Dos Un deles, robos. sí. Vale. O do cementerio que lle había comentado, se deu por ali, eso se muy avanzado. E a outra que encontráronse en contadores da auga, non sei se eran lagartixas, que tuvieron os contadores da auga. Enseñaron unha foto, si, Enseñaron, sí. Estamos intentando ver, porque hai filtros nas salidas, non sei. A verdade, é algo... Que se tomen un pouco en consideración eso, No, estamos... Incluso querían poñer na prensa e eu, bueno, tornei para que non se puñera porque se pon na prensa eso va a dar unha serie de necesidade. Bueno, si estaba vivo cada huevo, o sea, Sí, pero que estuvese aí non é normal. non sei se estaba vivo ou se estaba morto, pero a verdade é que quedaba sin ganas de... Enseñaron unha foto, sí, anteayer. Pero non, por a nosa parte non temos máis. Agora, como estamos en nova situación, xa farei preguntas despois cando Urival? Bueno, pois xa que estamos nesta nova situación, eu penso que a situación vai traer problemas porque eu estuve dentro e é moi complicado controlala. Pero, bueno, para cando os presupostos? O antes posible. Porque hoxe foron presupostos personais, pero presupostos municipais, refiro. Estamos en ello o antes que podamos. Vale. Outra cousa, non existía ninguén capacitado no PSOE para que todas as representacións dos órganos colexiados tuveran que recaer na alcaldía? É outra pregunta que me gustaría tamén saber, porque entonces, pues, tamén é un problema isto, da incapacidade de todas as partes que non señan a alcaldía. Outra pregunta é, agora que non vamos ter representante coa ciudadanía, supoño que será tamén a alcaldía, que non tan, terá un horario para a atención ao público ou como vai a ser? Nada máis, solo andaremos e veremos. Un bon refrán. Sí, Quería facer un rogo ao señor alcalde. Diga. Xa que non fixo no anterior pleno ninguna manifestación de agradecemento á concelleira María Mon que visiteu recentemente, pois gustaríame que o manifestase públicamente. Creo que é unha falta de respeto hacia unha concelleira que traballou durante 6 anos co equipo de goberno e merece como mínimo un recoñecemento pola súa labor realizada nas áreas que tiña delegadas. Parece a mí. Non sei. Personalmente si yo manifestei, pero si queréis unha declaración pública sin ningún problema. Era simplemente... Non me costa nada, non son tan orgullosos. Vale. Perfecto. Bien, pois levanta a sesión. Gracias a todos.